Nunha casa dunha pequena aldea aparecen 2 corpos mortos e un terceiro corpo gravemente ferido. Aquilo era un crimen de película. Aquí hai 2 mortos, vai un verdadeiro ensañamiento e tal, e, bueno. Contamos un total de 55 lesiones traumáticas en el cuerpo. Nos chama a atención a brutalidade, o ensañamiento que ali vemos, non? Non hai un roubo a primeira vista. Non ves que falte diñeiro ou que falten obxetos de valor. Que ían buscando ali? ¿Por qué eliges esa vivienda en el medio de la nada, que no es llamativa? Naide se explicaba o móvil. Ás veces se dice que a estes tipos se lles encarga unha misión. Tenía que haber algo más. Tenía que haber algo más. Que pasou aquí? Ese é o primeiro e fortísimo impacto para todo o mundo. Eu recordo que o que daquela era alcalde de Xermade, Tomás Rodríguez, ten comentado naquelas datas que nun concello pequeno como aquel no que todo o mundo máis ou menos se coñece, no todo, a xente é amiga ou é veciña ou sabe quen, cada un sabe quen é o outro, eso supón un shock. Estou no despacho e un funcionario chamoume e dixeme: Tomás, mira, pasou isto e tal. Acerqueime ali a Burgás, xa estaba ali a Guardia Civil, a comandante de puesto de aquí de Xermade. Yo la primera noticia que recibo es a través, bueno, de una llamada telefónica de nuestra central COS, en la cual me dicen que parece ser que hay una persona fallecida en la parroquia de Burgás. O que ali se descubriu no mércores de cinza do ano 2012 supuxo unha fortísima convulsión. A parroquia pode ter varias dúcias de veciños e un barrio como o de Casas Novas, onde ocorreron aqueles feitos, non chega ás 20 persoas. Un conocido de la familia llega a la casa, entonces él alerta. Lo que me dijo fue eso, que había entrado en la vivienda y que creía que estaba fallecido. Solo nos habla de una persona. Entramos, servicios médicos, la patrulla, yo, y bueno, ya nos encontramos que evidentemente, o sea, no es me parece, estaba evidentemente fallecido y había signos de violencia. El eulogio estaba en la planta baja, al lado de una cocina bilbaína, entre la cocina y la mesa. Estaba boca arriba, en decúbito supino, y la cabeza estaba completamente llena de sangre. En el cuello tenía una banda de cinta plástica, de cinta americana, de color plateado, pero no estaba apretada porque permitía meter los dedos con facilidad. La camisa del pijama estaba levantada hacia arriba y los pantalones del pijama estaban bajados hacia abajo. La cabeza completamente llena de sangre, heridas por todas las partes, contusiones, erosiones en los brazos, erosiones en el tronco, contusiones en las extremidades inferiores. Cuando llego allí, al ver que hay signos de violencia y tal, les digo a los sanitarios, bueno, pues ahora tenéis que salir, tener cuidado, intentar salir, bueno, por donde habéis entrado, para acordonar y no destruir huellas. Al lado del cadáver, un poco al lado de la mesa, estaba el perrito, un perrito de 4 o 5 kilos, de un perrito pequeño. Tenía muchas heridas incisas, producidas por un arma blanca, un cuchillo, probablemente un cuchillo de cocina. Tenía 5 cuchilladas que le atravesaban de lado a lado el cuello y el tórax. Posiblemente la idea era amedrentar a los dueños para decirles: mira lo que le hago a tu perro, ten cuidado.
en la entrada de la casa justo ya está la cocina. Entonces, cuando ve el alertante, cuando ve salir a los sanitarios, les dice, no, pero en esta casa hay más gente. Yo aún no había salido. Y deben de estar en la planta superior. Le dije yo, pero tú no subiste ni nada. Me dice, no, yo es que cuando encontré esto ya llamé. Giramos sobre nosotros, vamos con cuidado, ahí ya vamos con cuidado a la parte de arriba. A la vez que vamos subiendo, yo voy gritando, hola, buenos días, ¿hay alguien tal? En principio, bueno, hay unas escaleras, en principio no contesta nadie, pero antes de llegar arriba oigo unos gemidos. Según llegas arriba, ya se veía una puerta entreabierta, que se veía una cama y que los gemidos provenían de ahí. Estaba Víctor, a Víctor ya se le veía tirado en el suelo y la puerta abría a derechas y detrás de la puerta había como una pequeña abuelita y allí estaba sentada Domitila. E naquele momento quedeime ca mente en blanco, porque me falou de, efectivamente, era un matrimonio e o fillo, e non primeiro impresión é que eran os tres, que estaban mortos os tres, así eu é a primeira noticia que recibín. Oh. Víctor, el padre, una persona ya mayor de 70 y tantos años, estaba en el piso de arriba, en su habitación. La habitación era un completo caos. El colchón estaba levantado, los muebles tirados por el suelo. Entre la cama y la pared estaba el cuerpo, semisentado en supino, lleno de sangre en camiseta. Este era un hombre con bastante patología y entre ellas tenía el síndrome de la apnea del sueño y entonces por la noche utilizan una mascarilla, una mascarilla a presión positiva, una CPAP. De aquella época eran mascarillas un poco más grandes. Habían separado la pantalla facial, la habían separado y estaba al lado del cadáver y el tubo por donde va el aire a presión se lo habían incrustado en la boca. Le había desgarrado el labio, le había roto los dientes y estaba metido hacia adentro. Os dous corpos foran golpeados con total brutalidade, que foran arrastrados pola casa, que foran literalmente mallados. Despois, bueno, había unha terceira persona que ao principio pensaron que estaba fallecida. Balbuceaba, estaba como desorientada. Simplemente, bueno, gemía un poco. Al mirar la ves de frente y sí, tenía signos de violencia ya de frente. Y después, bueno, pasaron los sanitarios y ya le vieron por la parte posterior las heridas que tenía. La bajaron para la ambulancia, que ya se había acercado un médico del centro de salud a mayores, que en un primer momento, bueno, la medio atendió en la ambulancia. Las heridas imponían. Sí que imponían, sí. Pode supoñerse que nun primeiro momento a desen por morta porque os golpes non foron poucos nin foron febles, todo o contrario. Foi trasladada ao Hospital ULA de aquí de Lugo, gracias a Dios conseguiu salvar a vida. Ella debió de quedar inconsciente, porque ella decía que no te podía decir hora. Porque yo, bueno, como después medio ya hablaba,
Le pregunté su nombre. Cuando estaba en la ambulancia intenté preguntarle si sabía lo que había pasado, tal. Ella lo que me dijo era que había sido de noche, que eran dos, que iban tapados y que hablaban castellano y que no los conocía. Que era o que podía haber pasado para haber semejante barbaridad ali naquela casa. Yo en un principio dije, bueno, robo con fuerza. Los asaltaron de noche y se resistirían. Chámanos a atención, por exemplo, que o fallecido, o primeiro que encontramos, o primeiro cadáver, non lle habían roubado nada, é dicir, tiña as súas pertenencias en ouro, tiña incluso algún carto, non moito, por ali cerca. ¿Por qué eliges esa vivienda en el medio de la nada, que no es llamativa, que no es, o sea, no es una vivienda ostentosa, no es, no sé. Nos chama a atención a brutalidade e o ensañamiento que ali vemos, non? Gente tan mayor que no son fuertes, no es gente fuerte, no es gente, no sé. Me parecía un poco exceso de violencia, la verdad. Non hai un roubo a primeira vista. Non ves que falte diñeiro ou que falten obxetos de valor. Que ían buscando ali? Nadie se explicaba o móvil. Tenía que haber algo más. Tenía que haber algo más. Que pode haber diñeiro, que pode haber xoias, que pode haber mobles, que había uns coches. Pero todo iso seguiu estando ali. Porque incluso si piensas, si alguno fue testigo tal, y bueno, pues los mato a todos y para no dejar testigos. Tanta violencia, no sé. As víctimas foron Víctor Hermida Purriños e o seu fillo varón Eulogio Hermida Rodríguez. Foi tamén gravemente ferida, aínda que se deu recuperado, a esposa e nai desas dúas persoas, Domitila Rodríguez Souto. Durante anos mantiveron un posto de froita e de verdura no mercado de Ferrol. A xestión do fillo non foi, polo que parece, tan exitosa como tivera sido a dos pais. Bueno, levaba unha vida nocturna e o home, bueno, pois fanfarroneaba un pouco de que el, bueno, había tido negocios, a súa familia, el que era un home de cartos. E iso acabou comprometendo o funcionamento e a viabilidade do negocio ata o punto de supoñer o peche. A familia tiña propiedades en Ferrol, pero o momento no que o negocio comeza a ir mal e acaba por pechar é tamén o momento no que a familia regresa a Burgás, ao barrio de Casas Novas, e ali volve facer toda a súa vida como xa ocorrera antes. Concello como Xermade, de poucos habitantes, en un momento éramos 2000 e pico, conocémonos uns máis, outros menos, pero prácticamente todos. Ninguén supoñía ou ninguén parecía supoñer que aquela vivenda fose outra cousa máis que unha casa familiar na que vivía un matrimonio e un fillo. Eulogio tenía rotura de la arteria mesentérica a varios niveles. Es una arteria que está en el que lleva sangre al intestino. A consecuencia de los traumatismos se produce una hemorragia en el abdomen, que es una hemorragia lenta pero continua y que acaba produciendo la muerte. Una muerte diferida. Primero entraría en hipotensión, pero luego estaría mareado, luego perdería la conciencia y luego finalmente, si no se reanima, si no, acaba muriendo. Contamos un total de 55 lesiones traumáticas en el cuerpo. Estas incluían laceraciones, que son heridas incisocontusas, incluían moratones, que son contusiones, posiblemente traumatismos por un objeto o bien más fácilmente patadas.
En la cabeza tenía 10 pequeñas laceraciones de unos 3 a 5 centímetros. Se hizo un estudio antropológico también a partir de los huesos. Recuerdo que el compañero, el doctor Cascallana de Lugo, me llamó para decirme que tenía un caso de un homicidio en el que era importante la valoración del cráneo, ¿no? Porque había unas lesiones que habría que intentar identificar el instrumento causante de las lesiones, ¿no? Me mandó la muestra y aquí lo que hicimos fue el trabajo que se hace habitualmente en esta unidad, que es la esqueletización, la limpieza del hueso para observar los bordes del hueso, lo que nos permite deducir en algunos casos la morfología o el tipo de instrumento que podía haber causado esta lesión, ¿no? No pudimos decir gran cosa más que era un instrumento contuso, ¿no? Y desde el punto de vista forense, pues instrumentos contusos pues son una gran variedad de instrumentos, ¿no? Puede ser lo mismo un palo, que puede ser una barra de hierro, un instrumento que tiene una forma más o menos irregular y que está dotado de una cierta energía, una moderada o elevada energía suficiente para romper el cráneo, ¿no? Pero al ser un instrumento muy común, como puede ser un palo o una barra, pues el hueso no deja lesiones específicas, ¿no? Así que no pudimos hacer una gran aportación, pero confirmamos también, por otro lado, la hipótesis que sostenía el forense del responsable de la autopsia, ¿no? Se llegó a la conclusión de que era posible que fuera ocasionado con un hacha, pero no con el borde cortante del hacha, sino con la parte que la hacha tiene por el otro lado, que es romo, pero que tiene esquinas. Yo creo que los atas, o sea, los inmovilizas, miras en toda la casa y no se podrían haber soltado, no se podrían, o sea, y la resistencia que podían haber hecho, poca. O daño causado ali, non? O sea, non é unha cousa habitual. A Víctor ya se le veía, él usaba un respirador para dormir y le habían introducido el respirador por la boca. Lo que ocurre es que este señor tenía patología, estaba anticoagulado y estas personas sangran con más facilidad. Entonces, a consecuencia de los traumatismos en la cabeza, si fueron 9 lesiones contusas en la cabeza, se produjo una hemorragia intracraneal, lo que llamamos una hemorragia subdural. Esta hemorragia era bilateral, habitualmente es una muerte diferida, que tarda un tiempo en producirse. Manejábamos una hora de la muerte compleja, porque una cosa son el momento de los hechos y otra cosa es el momento en que ha muerto la víctima. A lo mejor ni ellos mismos, cuando se fueron, sabían si estaban inconscientes, si estaban muertos o qué ha pasado aquí. O que tratamos é de localizar todo tipo de indicios que poidan chegar ao conocimiento do autor dos feitos, non? Se empieza a juntar gente, vecinos del lugar, y sí que aprovechamos para preguntar un pouco, porque siempre cuentan máis a unha persona que conocen. Me digo que os conoceríamos, que son veciños da porta, como a quen digo. Pero eso, son cousas que pasan na vida. En Xoto, sí, porque, a ver, isto non se conta con unha cousa destas. Isto foi... Estamos todos que non... Que vas dicir? Sabían que era la comandante de puesto allí y tal, y la cercanía ayuda en estos casos. Y bueno, ya te van diciendo, es que paraban muchos coches ahí, tal... Bueno, la gente tenía la mosca detrás de la oreja. Algún veciño sí que me ten comentado, bueno, aquí... Casa de Víctor e Domitilia, aí hai veñen moita xente xoven de Villalba, de tal, bueno, tampouco lle din o maior importancia. Eulogio estaba en Ferrol, tiña o seu negocio en Ferrol, botou moitos anos e tiña moita relación con moita xente porque era no mercado. En realidad no lo tienen muy claro,
pero que hay gente que va allí, sí. Que tiene amistades así que, bueno, a ellos les parecen, no sé, un poco raras, ¿no? Temos restos biológicos, temos huellas dactilares de moita xente, pero en concreto unha impregnada en sangre que é tendente a un dos autores do feito. Apareceu unha colilla, apareceu pañuelos higiénicos de sonarse ou de limpiarse, apareceu un rollo de celofán. Entre todas esas muestras aparecen restos biológicos. Ven o equipo central de investigacións oculares de Madrid, xa un registro máis profundo da vivenda. Prácticamente pasaban desapercibidos. Sabíase que estaban no cuartel, que podía haber 15, 20 ou 10. Pasaban desapercibidos, eles estaban ao seu traballo e tal, e non había... Non se sabía que andaban. Un ir y venir constante de gente para tomarles declaración. Xa unha vez feito o levantamento de cadáver, porque aquilo é un marco moi grande para poder procesar, pois non unha hora, nin dúas, nin tres, non? Levou tempo. Unha vez que se fan os levantamientos, pois sí, parece ser que atoparon algo de pequenas cantidades de droga, creo recordar hachís. Se aparece droga é porque eles non levaron o que había. Pódese supoñer que buscaban algo máis, pero ese algo máis non aparece. Si querían o buscaban algo y ellos no decían nada, si no decían, tenían lo que buscase y no lo decían porque no quería que lo encontrasen, o es que realmente no había allí gran cosa. Tú imagínate que ves a tu padre que le quitan la mascarilla, que lo golpean, que le meten el tubo de la respiración por la boca, que lo medio asfixian, que lo dejan inconsciente, que sangra por todas las partes. Tú no dirías, yo diría todo lo que sé. Cualquier persona lo diría todo. Yo lo diría todo, desde luego. Podían haber conseguido lo mismo sin tanta violencia. Con el perro, efectividad. Ahí se utilizó un cuchillo. Con Víctor y Eulogio no se utilizó un cuchillo. No había heridas incisas, eran inciso-contusas. La piel estaba desgarrada, pero por un objeto que golpea. Fíjate la diferencia. Y golpea suave. No quiere matar, quiere sacar información. Estaba preocupada porque al fin y al cabo es tu demarcación, se generó mucha alarma y quieres que se resuelva y cuanto antes mejor. Facer semejante barbaridade para min é que non me cabe na cabeza. É que non entendo o que pode pasar pola cabeza da xente para facer ensañarse con xente de 80 e pico de anos. Vamos a falar de que en esa casa hai vivindo 3 personas, non? En que estén relativamente enfermos polos achaques que poden ter unha edad. Domitila era unha persona, creo que físicamente bien, estaba sana. O marido sí que, bueno, estaba con un aparato de respiración. E logo o fillo, que era un home que lo recordara, non sei se tiña 50 anos ou tal, non era tampouco un home que estuvera impedido. Entonces, para dominar a unha persona, golpeala na súa habitación, baixala a golpes, estarle torturando un can, o que teóricamente lle ten cariño, alguén ten que estar termando dele. Ao mesmo tempo, esa persona tentou defenderse. Unha sola persona, imposible. Da impresión de ser un episodio relativamente común, desgraciadamente común, nese mundillo deso que se dan chamar axuste de contas entre bandas ou non entre bandas, simplemente bandas que executan a xente, bueno, pois que lles debe diñeiro, que se comportou de maneira pouco leal. Una actitud agresiva profesional.
No sé si lo habrían hecho más veces, pero de mucha frialdad. O crime ocorreu en febreiro do 2012. No mes de maio dese ano, 3 meses despois, son detidos Juan José Calaza Fraga, coñecido como o Pibe, e Brais Lozano Osa, ambos os dous veciños do concello de Vilalba, como supostos autores deses feitos. Brais Lozano Osa foi detido no aeroporto de Lavacolla a piques de coller un avión para Baleares e Juan José Calaza Fraga, o Pibe, na súa casa no barrio de Martiñán. Yo a Juan Canaza lo conocí aproximadamente en el año 2010 en un asunto que defendí en Lugo a otra persona en una causa por un trapicheo de drogas, una causa pequeña. Al parecer pues le gustó la forma de defender que tuve con esa otra persona y me encargó varios asuntos a partir de ese momento. Me contrató para otras causas. Todas las causas que le defendí en esa fase inicial fueron por pequeños robos, con fuerza, algunas cositas de menor entidad, pero nunca con daños a personas, nunca con lesiones, ni mucho menos nada similar a lo que luego pues, se desarrolló en este procedimiento. Sí que lo conocía, bueno, tenía un mote, le llamaban el Pibe, y sí se conocía como, bueno, delincuente, tenía antecedentes policiales. Zona de Villalba, creo que Aspontes también. Y de oídas sí que nunca había tenido ninguna actuación personal con él, pero sí que me sonaba ya. Tenía un problema con las drogas, concretamente con la cocaína, que luchaba contra él. Era un chico con una familia bastante unida, con su madre, con su hermano, esposa y 2 hijos. Estaban bastante unidos, le apoyaban continuamente, era pensionista por una invalidez cuando había sido militar. Calaza parece ser a personalidade dominante por edade, por lugar na estructura da banda. A mí nunca me reconoció ni él ni nadie de su familia el haber sido autor. Siempre sostuvo que no era el autor de estos crímenes. Os líderes adoitan encargar aos tipos máis duros executar este tipo de actos. Por unha parte, os tipos máis duros e máis expertos, ou ben a aqueles sobre os cuales recae algunha dúbida de si serían capaces, de si serían quen, de executar algo terrible, mesmo que solo sexa por expresar lealtade á banda. Ás veces se dice que a estes tipos se lles encarga unha misión, cual ten unha clara resonancia mística religiosa. Antes de iniciarse la diligencia de declaración, me dieron la oportunidad de entrevistarme reservadamente con él. Y ya desde ese primer momento me dijo que no era cierto, que él no había intervenido para nada en esos crímenes. Brais Lozano Osa, sendo unha persoa da que ninguén falaba mal, polo que eu recordo, si tivo problemas de saúde derivados das drogas dende unha idade moi nova. El, sendo un adolescente ou case un preadolescente, xa foi sometido a tratamentos. Eu creo que Brais é unha persoa que podería pasar inadvertida en moitos momentos da súa vida e que esa era tamén a súa intención. En cambio, no caso do Pibe, hai un perfil máis crispado ou quizáis máis agresivo que o leva a facerse notar máis. Brais tuvo un papel secundario na orixe, na planificación, o cual non o exime da responsabilidade penal terrible, obviamente, de ter colaborado decisivamente. Parece que un daba ordes e outro as obedecía e as executaba, o cal parece responder tamén ás pautas de personalidade e de comportamento que se lles atribúen
a esas dúas persoas fora do ámbito desa noite en Burgás. Parece que un era máis dominante ou tiña unha personalidade máis forte ou estaba máis habituado a mandar e a ser obedecido, e que o outro era pois máis tranquilo ou máis apousado ou máis feble de carácter. Bryce fue quien dijo que había ido con Juan Calaza y que había intervenido en estos hechos. A mí jamás me lo reconoció, siempre me explicó que él había tenido problemas y rencillas previas con Bryce por unos problemas también de drogas y siempre me dijo que no había intervenido en nada de todo esto y que no entendía cómo se le podía implicar en ello. En que medida Calaza e Bryce, que deben ser dous representantes bastante típicos de eso que chamamos tercallo emocional, o síndrome de máis sí, dureza máis insensibilidade. En que medida un pode ter progresado moito máis nese síndrome e outro menos. Bueno, é moi difícil de saber, pero evidentemente é perfectamente posible pensar que Bryce asumirá un papel secundario non só na planificación, non só na execución material, sino tamén secundario no nivel de implicación afectivo derivado de un grado diferente de dureza e de insensibilidade, co cual é perfectamente posible que se poidera facer unha gradación, mesmo con repercusións penais diferentes, da pena e do comportamento de Calaza e do comportamento de Bryce. Polo que parece, a decisión de acudir á casa de Casas Novas na parroquia de Burgás é tomada polo pibe, pero o outro acaba sendo convencido. O motivo da súa viaxe era conseguir droga. Non tiña noticias nin rumores de que ali se traficaba con droga. No hay empatía, no hay ningún sentimiento por las personas que están ahí, simplemente es conseguir la droga, conseguir el dinero, como sea. Eles imaginaban que ali debía haber droga. Non sei se eles tiñan algunha suposición ou se realmente estaban obsesionados con atopar algo en algún sitio. Es una violencia controlada. Lo importante es el objetivo, y el objetivo es conseguir droga, conseguir dinero. El objetivo no es matar. Hai que matar, hai que castigar, hai que facer un castigo exemplar a alguén que se quedou con droga, alguén que non a pagou, alguén que foi chivato, un traidor. A lo largo de la investigación se produjo una incidencia, que es que se aportó por parte de la Policía Científica un informe en el que se establecía la existencia de una huella de una zapatilla marca Osiris en el lugar del crimen, que luego se correspondía con una zapatilla que fue localizada en la entrada de registro en el domicilio de Juan Calaza. Recolléronse tamén impregnadas en sangre huellas dun tipo de calzado característico que despois no registro da casa dun dos inculpados pois non apareceron para poder facer un cotejo entre esa suela e a sangre que achamos no chan da vivenda, pero sí hai unha cousa casual ou característica que todos os calzados deportivos que tiña ese home na casa son da mesma marca. Non? A posteriori púdose saber, a través dos investigadores e das declaracións, que unha vez cometido o feito obrigou o seu compañeiro a despojarse da roupa que usaron e que a queimaron e cambiáronse. Non? Entón, é factible que esa zapatilla en concreto pues, foi queimada. Contratamos un gabinete específico de Madrid, un gabinete importante de reconstrucción criminalística, que realizó una serie de averiguaciones, incluso contactaron con la fábrica de las zapatillas, trabajaron sobre ello y me emitieron un informe que se aportó a la causa en el que
desde mi punto de vista como letrado, se desmontaba claramente la existencia de esa segunda prueba que podía implicar a Juan Calaza. Cuando hay una prueba de este tipo, científica, en la que se analiza la posibilidad de identificar una huella, como puede ser también una huella dactilar, tiene que haber un número concreto de similitudes y no existir un número concreto de disimilitudes que puedan generar una duda razonable. En este caso, la policía científica había establecido un número de similitudes que resultaba insuficiente para considerarlo como una prueba irrefutable y, a la vez, no había hecho constar la existencia de disimilitudes que sí se hicieron constar en el informe de esos peritos que habíamos contratado. Con lo cual, teníamos la defensa orientada en ese sentido. E son as muestras que recollimos aquí no Laboratorio da Comandancia da Guardia Civil de Lugo as que realmente esclarecen o feito. Que é unha estancia moi grande, hai que facer un montaje fotográfico como é debido e explicar paso a paso, incluso pues, facemos vídeo e fotografía para que no día do xuicio pues, a xente, o xurado, pues, poda ver algo que xa non está, que non se pode perder no tempo. Hai que asegurar ese tipo de probas. A verse un proceso judicial, os dous declaran no xulgado de Vilalba días despois da súa detención e os dous acaban ingresando en prisión, un na de Bonxe e outro na de Monterroso. El día del juicio pues nos citan como peritos y contamos todas estas lesiones tienen una trascendencia vital porque tenemos que acreditar que es un homicidio, que es una muerte homicida. Entonces, y esta acreditación tiene que estar más allá de la duda razonable. Se tiene que tener una certeza superior al 95-99%. Las lesiones tienen que tener criterios de vitalidad y las lesiones tienen que haber causado la muerte de forma directa. Pero el punto de inicio de una muerte homicida es la sala de autopsias. Subieron a la primera planta y entraron al dormitorio donde dormía sin ninguna posibilidad de defensa Euloquio Armila, de 51 años, y con una crueldad y saña extrema comenzaron a golpearle repetida y sucesivamente con palos, barras por todo el cuerpo, interrogándole sobre la droga y el dinero que guardaba. Brais Lozano recoñeceu e declarou que el fora ali impulsado ou seguindo ordes do seu compañeiro. Brais lo utilizaba como una estrategia defensiva, alegando que Juan Calaza era una persona agresiva y peligrosa y que le había producido un miedo que no había podido superar y que había seguido en todo momento sus órdenes a la hora de realizar los hechos. A la hora de defender esa prueba que existía contra él, que era la declaración de un coimputado, era una prueba francamente dudosa, pues existían motivos espurios por parte del coimputado para intentar implicar a Calaza para favorecer su propia defensa. Juan José Calaza Fraga, o pibe, recoñeceu que coñecía a casa e que fora ali algunha vez, pero negou que tivese ido o día dos feitos. Sí, él explicó exactamente todo lo que había hecho aquella noche. Lo explicó en las declaraciones y si quieres utilizar ese término de la coartada, que es más de derecho americano y de película que lo que es la realidad. Nos conseguimos situar os dous na escena do crimen, a pesar de outras coartadas que buscaron posteriormente. Ningún dixo nunca que fosen de Vilalba a Burgás para matar dúas persoas. Eles soñaban, polo que parece, cun amplo e contundente e xeneroso botín. Ese botín non aparece. Moitos destos crímenes se cometen ou ben baixo o efecto concreto da inxesta de drogas neses momentos ou baixo o efecto e os danos acumulativos que se teñan producido por un consumo de sustancias tóxicas continuadas desde bastante ou moito tempo. Unha vez que a investigación xa avanzada e tal, xa me aclarou un pouco tal, e antes tamén algún veciño, sí, pero eses son comentarios que xa se sabe que os hai, sí, eu ben sabía e tal, e bueno, sí, eu tamén, tal. Pero esos son comentarios que non... Me veis en el bar tomando un café, me veis pasar en el coche patrulla, a lo mejor al cuartel no te van a ir, ¿no? Pero que no hubiesen comentado ciertas cosas antes. Lo que pasa es que la gente dice, guay, sí, yo qué sé,
son vecinos de toda la vida. Os consumidores de drogas moitas veces compórtanse de maneira extraña precisamente porque se atopan nunha tormenta de estimulación, nunha tormenta de sensacións que mesmo os leva por diante a eles todas as súas inhibicións, todas as normas que habitualmente poden manter un certo límite no comportamento na nosa vida cotidiana normalizada. Durante el tiempo que estuvo Juan Calaza en prisión, en un momento determinado, pues falleció. Falleció por un problema, creo recordar que había sido cardíaco y bueno, al parecer podía haber algún consumo de alguna sustancia. Por una sobredosis de cocaína. En todos estos casos se hace un estudio toxicológico a partir de fluidos orgánicos y es el laboratorio el que nos dice los niveles que tiene de drogas de abuso, de alcohol, de cualquier principio tóxico que sospechemos. Y era muy sorprendente que una persona relativamente joven, bastante atlética, sin problemas previos de salud, porque la incapacidad que tenía no era derivada de un problema físico, pues era muy sorprendente el fallecimiento. Fue una situación muy sorprendente y muy extraña. Hubo una sobredosis, lo trataron en los médicos de la cárcel, lo trasladaron a nuestro hospital, a Lula, y bueno, allí hicieron reanimación, intentaron, y al final no fueron capaces de reanimarlo, y le hicimos la autopsia. Sé que se investigó porque intervinimos en la investigación a instancia de la familia para saber lo que había pasado y al final se archivó el procedimiento porque no hubo ninguna conclusión al respecto que pudiera incriminar a nadie ni a nada en concreto respecto de su fallecimiento. Pero lo cierto es que falleció en prisión y que nunca fue condenado, obviamente, por haber cometido esos crímenes. Uno de los agresores, pues, de los posibles, pues estaba todavía el caso sin juzgar, de los probables asesinos, no quedó exento. Ahí terminó con su fallecimiento, se extinguió su responsabilidad criminal, nunca hubo ningún otro planteamiento al respecto porque podían haber intentado responsabilidad civil o podían haber intentado algo, pero nunca hubo una sentencia condenatoria en el proceso penal contra él. Eu creo que eso supón un cambio moi forte no decurso do xuicio e tamén o condiciona xa antes do comezo. Mantíveronse os cargos, mantívose a petición de pena por aqueles feitos e así Brais foi condenado pola Audiencia de Lugo. Si Brais pensa honestamente que el non participou en nada que fora decisivo para a morte das víctimas, non ten por que pedir perdón, polo menos perdón de eso. Porque si pide perdón de eso, está admitindo a súa culpabilidade. Si o escenario correcto fora que está nun proceso alucinatorio ou pseudo-alucinatorio, tampouco pode pedir perdón, porque entón el, comillas, non sabe o que fixo. Por calquera das dúas vías non pode pedir perdón, senón a súa alucinación ou o seu castillo de naipes se derrumba. Brais Lozano Oso foi xulgado na Audiencia de Lugo e foi condenado, previa deliberación dun xurado popular, a pena de 56 anos de prisión. Es un juicio duro porque el juicio no podemos olvidar que se trataba. Había dos personas que habían fallecido, otra persona lesionada grave, había habido también, vamos a llamarle torturas, había habido también, habían producido la muerte de dos perros, era un crimen grave, deleznable. Na sentenza non queda claro cal dos dous é o autor ou se un dos dous é o único autor dos feitos, pero sí queda claro que é necesaria a presenza de dúas persoas. Pode ser que el diga eu só pasaba por ali, ou só observei e non fixen nada, cual xa sería un delito grave, pero ou directamente si poderá ser como hipótese alternativa que Brais
tivera elaborado un universo alternativo que entón xa nos leva ao universo do delirio, da alucinación, das realidades inventadas. Neste caso, estaríamos ante un trastorno esquizotípico. Un trastorno de personalidade esquizotípico que acercaría a lo menos un pouquiño o espectro psicolóxico de Brais ao espectro da locura por excelencia, da psicosis por excelencia, é dicir, a esquizofrenia, donde hai graves dificultades para distinguir o real do imaginario, a realidade do ilusorio, o real do alucinatorio. Na declaración, Brais di que el viu a Domitila ferida pero con vida e que lle dixo que se fixese a morta para así poder sobrevivir. Na inspección ocular vese polas escaleras abaixo un resto de sangre, non? Parece ser que como a Domitila, en principio, un deles dice que a deron por morta e que lle dou pena, colleu por un pé, arrastrouna pola escalera. Usted imagínese unha persona que si estaba viva, arrastrada por un pé pegando golpes ca súa cabeza nos escalós de terrazo desa vivienda. Un vende o produto de que, bueno, de que quiso deixar el viva, pero ao mesmo tempo parece ser que foi o que abaixou polas escaleras abaixo. Fose ou non unha estrategia de Brais ou un comportamento de Domitila, o que si é certo é que ela non morreu aquela noite, segue viva. Que pagan o que fixeron. Que foi moi serio o que fixeron. Mataron o marido, mataron o fillo. E a min non me mataron porque supoño que non estaba... É o que lle pido nada máis, que faiga xusticia e que porque a min, Dios mío querido. Dábame a impresión de que non debía de... E non fixen a ondar así no tema. Que tal, ben, bueno, tal. Está seguro que quere vir para... Sí, a miña casa e tal, bueno. Neste caso, Domitila non cobrou aínda a indemnización que lle correspondía por aqueles feitos. Ya quedaron los dos, mi marido y mi hijo muertos, y ellos me dejaron pensando también que yo quedaba igual. Era mi primer destino de sargento y yo lo que pensé después fue que me echen encima lo que sea ya. No, eso foi o máis... O que máis me marcou, sí, total. Todo el daño que se pudo hacer me hicieron. ¿Se podría haber evitado? Nunca se sabe. A xuíza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu botei no... Eu loca, tamén si loca. Non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino.
O tráfico de drogas a pequena escala foi o móvil do crime. El Pibe e Brais Lozano foron acusados do acontecido nesa vila de Xermade. O primeiro deles non chegou a ser xulgado, morreu antes en prisión. Os dous buscaban droga, os dous consumiran droga na noite de autos e o facían de xeito regular. En 3 de cada 10 homicidios no noso país están aparellados co tráfico ou consumo de estupefacientes. Como afecta o consumo de drogas, os homicidas, cales son as sustancias máis consumidas e tamén como se trata unha vez que entran en prisión. Deso falaremos hoxe na Mente do Asesino. Temos invitado a nosa mesa a Alberto Fernández Liste, médico forense. Hola, Alberto. Hola, benvido de novo. Gracias por acompañarnos. Carlos Coello é subdirector de tratamento do CIS, do Centro de Inserción Social da Coruña. Carlos, moi amable, gracias por acompañarnos tamén esta noite. Laura López Romero é psicóloga criminal. Hola, Laura, benvida. Gracias por estar con nos. Fernando Villar Santos, que é garda civil, ademais traballa na prevención nos centros escolares. Fernando, benvido tamén, grazas por acompañarnos. Brais, que empezara no consumo de drogas aos 13 anos, foi un dos pacientes máis novos en entrar en Proxecto Home na comarca, en Vilalba. Por certo que Domitila e Víctor rexentaran un posto de froitas no mercado de Ferrol. Os coqueteos coa droga do seu fillo Eulogio acabaron arrastrándoos. Alberto, dos mozos toxicómanos ou consumidores habituais, como se pasa dai ao seguinte peldaño, que é o comportamento homicida, e tamén despois do visto a saña con que se empregan? Bueno, a saña é un pouco máis difícil de valorar. Realmente pasar de drogas a conductas violentas suele ser cousas que van da man coa progresión. Un empeza consumindo, pouco a pouco fai unha pequena venta, unha venta cada vez un pouco maior. As ventas e os consumos suelen ser problemas económicos, e os problemas económicos e as relacións con problemas económicos acaban en conductas violentas. E Laura, decía Alberto que o da saña lle parecía máis difícil de explicar. O comportamento criminal del Pibe e de Brais parece que é un máis violento que outro. Como, dende a perspectiva da psicología criminal, como analizamos? Pois é un caso tremendamente complexo. O que sí nos mostra son uns perfiles que probablemente estaban moi cronificados. A cronificación na conducta delictiva pois suele levar aparellada unha maior severidade ao longo do tempo. Tamén é certo que parecen perfiles diferenciados, o do Pibe e o de Brais, a pesar de que poidan ter moitas características en común. Quizáis, seguindo o que se comenta sobre o caso, quizáis o do Pibe fora un perfil moito máis frío, moito máis duro, e que eso facilite tamén o cometer ese delito con ese nivel de agresividade. Coincidimos, Fernando? Básicamente sí, o sea, eu penso que son dúas persoas diferentes que coincidiron ao largo da súa vida no pobo onde vivían, pero que a forma de ser e actuar, eu penso que estaban nese mundo por causas que penso que incluso diferentes. Carlos, o Pibe con antecedentes penais, con varios antecedentes por delitos menores, por así entendelo. Brais sen antecedentes coñecidos. Sí, desde o punto de vista penitenciario son dous internos que non teñen maior importancia. É dicir, hai moitos internos que entran simplemente por un tráfico de drogas e poden ter un comportamento así violento, pero que é algo ocasional. É dicir, penitenciariamente falando, pasan desapercibidos. Era consumo de cocaína, basicamente, ainda que tamén consumiran heroína, hachís. Creo que esa noite a cocaína foi a droga elexida, ainda que tamén fumaran cannabis. Non sei cales son as máis habituales coas que nos atopamos cando falamos de perfis criminais. Pois en xeral as de maior consumo. A droga máis consumida é o alcohol. Entonces, xa que aparece con máis frecuencia, normalmente este subsector de eventos pois é o reflexo máis ou menos dos consumos xerais. Entonces, alcohol, tabaco, cannabis, cocaína, e despois xa virían os opiáceos. Como consumo xeral mantido, e igualmente para o momento, que un pode dicir, veña, a por todas, e entón nese momento, pois, efectivamente, toma unha copa así de, como para apoiarse un pouco niso. Pero, as normas xerais da población.
suelen mezclar, o que contan eles, suelen mezclar alcohol e cocaína. Entonces, sempre a excusa deles é me puse ciego a cocaína e la lié. Normalmente contan a última que tomaron, pero se tiras de hacia atrás por testimonios, xente que estuvo, suele haber unha mezclanza de todas. Suelen empezar con 2 cervezas o alcohol, despois un hachís, combinación, e acaban na última que recordan que suele ser a máis dura, porque as demais non lles fan efecto. Efectivamente, prodúcese este fenómeno que digamos como de escalada, que se pode dar tanto ao longo da trayectoria dunha persoa co seu contacto coas drogas, como incluso nun mesmo episodio, que empezas saindo a tomar algo, ou tomando unhas cervezas, tomando alcohol, fumando e indo cada vez un pouquiño a máis. En a perspectiva do criminal homicida, porque hai moitos tipos de delitos, algúns non levan aparellado sangue, por así decirlo, cales son as de máis risco, as que poden ter un efecto para o comportamento criminal maior? Eu diría que as excitantes. O alcohol, que ten os dous comportamentos, inicialmente como excitante, ese momento de que todos somos amigos e tal, despois é depresivo, por eso a xente se queda dormida. Pero, bueno, alcohol nese primeiro momento, e despois cocaína, anfetaminas. Pero, bueno, as grandes sería alcohol, cocaína, e os opiáceos, quizáis, pero noutro sentido. Os opiáceos suelen producir máis por abstinencia, ou buscando evitar a futura abstinencia que ainda non chegou. Normalmente excitantes. Claro, pasar a acción implica activación. Parte da hazaña deste crime pode estar vinculado a ese consumo? Eu entendo que sí. Bueno, é imposible pensar que unha persona, sin meterse algo de droga ou alcohol ou que sea, sexa capaz de cometer un crimen con tanto ensañamento e... Bueno, aí están todas as agravantes do Código Penal, alevosía, ensañamento. Eso, se non foran baixos efectos da droga, a min cóstame creelo. A veces cos efectos ou ás veces coas abstinencias, que tamén teñen o seu risco, non? Sí, ou non conseguir o objetivo. Eles foron tan agresivos porque contaban de encontrar ali, a mellor máis do que realmente atoparon, sei que atoparon algo. Entón, a frustración, todo isto, ao final xenera que creo que montas nunha escalada e acabas facendo algo que non sei se eres de todo capaz de controlalo. Eu entendería que iría máis ou por unha verdadeira hiperexcitación, que o comentaba Carlos, ou unha historia detrás, de alguma maneira que teña especial rencor cara a esas persoas, entón no momento que fai acto violento, pois aproveita para sacar todo ese rencor acumulado, e entonces pois fai un dano excesivo, ou unha lesión excesiva, ou, bueno, pois eso, ensañamento ou non, pero, bueno, unha demostración excesiva de forza para o fin que les supónse que están buscando. Normalmente a abstinencia suele ser máis contido porque un está necesitando droga, e entonces en canto a ten, xa soluciona e entonces xa consume e solucionou o problema. Que foi algo que chamou a atención polo que aprendimos neste programa, nos espacios que llevábamos, a saña, cando hai especial saña, suele haber algún vínculo entre o asesino a víctima, de algún xeito, leva aparellado unha componente emocional. Neste caso, Brais non coñecía de nada as persoas que estaban nesa casa e o pibe puntualmente por contactos, por tráfico de drogas. Por eso chamou a atención a especial saña coa que se presentaron esa noite na súa casa. É curioso, a verdade, que é un caso moi duro e unha escena dura incluso de ler. Por iso a min me leva a pensar que incluso estando baixo os efectos dunha droga como a cocaína, que pode xerar eses niveis de agresividade, esa impulsividade, pero a saña conleva tamén algo máis, entón entendo que pode haber factores de personalidade tamén detrás que poidan axudar a explicar un pouco o porqué e como se chegou a producir ese crime desa maneira tan dura, con tanta violencia. 13 anos, Fernando Brais, a primeira vez que entra en Proxecto Home Vilalba. Non sei se é un caso excepcional ou menos excepcional do que nos gustaría. Pois, é a excepción que a veces confirma a regla, pero, por desgracia, é unha das edades onde a xuventude está empezando a entrar en contacto
digamos, con esas drogas que xa non son tan sociais como o alcohol xa fai tempo que o conocen, o tabaco é o seguinte acompañante, a primeira que tocan así, que suele ser o hachís, xa nesa idade algún que xa ten, encontramos casos con xa problemas de adicción, sumadas a outras máis, porque están nunha idade que iso explicará mellor a psicóloga que calquer cousa que a que se volven adicto multiplicado por 100. Entón, aí sacalos de aí con esa idade é moi complicado. É unha búsqueda de gratificación inmediata, sí. constante. No momento no que a teñen, pois, queren máis, lógicamente, e as drogas proporcionan eso, esa gratificación inmediata moi rápida. En parte nunca van solas, sempre van con algo máis, sempre van con unha persona, con algo. Ten conta que a xente que empeza nese mundo empeza por unha sensación, non empeza por unha consciencia. Non se levantan pola mañán e dicen, me vou a convertir en fumador de hachís, non. Polo entorno, tal, influyen moitas cousas. E logo está o papel dos amigos, que na adolescencia é clave, é fundamental. Son, digamos que o grupo de referencia durante esas idades. Entón, bueno, vai todo un pouco da man, non? E se estás dentro dun grupo onde se consume, pois hai que consumir, lóxicamente, para poder seguir sendo parte dese grupo. Entón, son moitísimos os factores que entran en xogo tamén. E bueno, tamén coñecer que hai detrás, non? Que pasou antes, como estaba o ambiente familiar, etc. Son moitísimas as variables que poden estar incidindo. Neste caso, entre eles se coñecían, Carlos, porque o pibe exercera de camello, por así decirlo, de Brais dende edades moi tempranas. De feito, había unha diferencia de idade entre eles. Tiña 25 anos Brais cando cometeu o crime, estaba xa por riba dos 40 o pibe. Sí, me chamame a atención o tema dos 13 anos porque é máis normal do que parece. Nos ali, que na institución penitenciaria manejamos un programa que é de di que non ás drogas. Consiste en que solemos sacar internos que están cumplindo unha condena e van a colegios en edades de 13 anos en adiante. E entonces o programa consiste en que estes internos dan o seu testimonio de como empezaron no mundo das drogas e tal, e todos empezaron 12, 13 anos, xa empezaron con alcohol, con hachís, e é caixa a nota común, que empezaron moi pronto a consumir. Sí, non a maioría, porque teño participado en algún evento destos, comunidade terapéutica de Teixeiro, que son os que baixan, e se encontran, claro, ao mellor nun instituto, vamos a poñer medio de 500 alumnos, pois ao mellor hai 4 ou 5 que lles ves, cando están falando cos alumnos, e os podes ver que están atendendo, e eres capaz de identificar quen se está sentindo identificando co que está contando o relator nese momento. É que mirando así 4 datos, para estar aquí hoxe, un dos que atopei, ainda que é un pouco vello, porque é do ano 2008, só de Galicia, non de toda España, en España era un poquinho máis alta, da idade de inicio media de contacto coas drogas. E o tabaco e o alcohol andan en 13,4 e 13,9, bueno, máis ou menos, pero drogas como a cocaína está nos 15,8 anos, a heroína nos 15 anos. Cousa que me sorprendeu a baixa, porque realmente esperaba un poquinho máis avanzado, pero efectivamente estamos falando de medias, o sea que uns cuantos xa estiveron antes. Entón, realmente, si, os contactos son moi tempranos. E eu casi me vou atrever a decir, sin ter o dato real diante, que dende o 2008 ata hoxe, seguramente a idade incluso baixou. Eu non o sei, pero a miña impresión sería un pouco a contraria. A mí pareceme que as drogas están amortiguándose un pouquiño o seu uso, consumo, e ademais hai unha cousa que dentro de todo o malo, a única cousa que me parece que pode ser boa entre comiñas é que a extensión do consumo de drogas, quer dizer, a extensión á normalidade ou a maior normalidade con que cada vez se toma o anormal, que é consumir drogas, fixo que a xente en xeral as coñeza un pouco mellor. E, polo tanto, tamén que o consumo sexa un pouco máis contido e, polo tanto, teña menos repercusións sociais, tipo accidentes ou homicidios ou cosas destas. Eu referíame sobre todo ao tema do alcohol, que sí que se ve que as idades de inicio van baixando. A mí sorprendeume, e o recoñezo... E o hachís tamén. E o hachís tamén, sí. Alcohol, tabaco, hachís... Da heroína. Eu creo que sí que as idades que a daba por baixando. descontada, máis ou menos. Tivo a súa eclosión a finais dos 70, pasou moitísima factura nos 80 e nos 90, pero non sei, porque tiña a impresión que nos últimos anos era unha droga que estaba
bueno, pois, prácticamente erradicada ou en, bueno, aspectos moi marxinais, pero sorprendeume. Neste caso, Brais era consumidor de heroína, era un rapaz de clase alta, por así decirlo, cunha familia de cartos, pois que mozos de hai nada consumiran heroína. Non sei se... A ver, o tema da heroína, estamos falando que, ao final, neste mundo das drogas hai moitos perfiles. Un dos perfiles é aquel que saca beneficio co tráfico, non? Entonces, o que fan a veces é modificar. Cando cada un que o seu negocio é vender heroína, ve que lle baixa, trata de reactivar de alguna forma, entonces abaratan os costes, a modifican, fanlle e a volven a introducir. A veces despega. O que sale de aí é que aumenta o consumo en certas fases, en certos ciclos. Antes, volvendo un poquinho ao fío de antes, o problema con algunhas drogas é que as normalizaron. Eu encontréme en clases onde, digamos que cruza aquel que fuma un cigarro, pero, sin embargo, alaban a aquel que fuma hachís. O sea, cambiaron un pouco o discurso e a información, a moitos o que lles provoca é curiosidade e incluso descubrimento. O sea, tratan de, con esa información, van a palabra nefasta, que seguro que aquí escoitaron moitas veces, que é a de eu controlo, e como controlan, queren probar, e a partir de aí xa perden o mellor o rumbo. O tema de empezar con eso e acabar na heroína, a mí tamén me parece unha edad demasiado, pola experiencia, demasiado corta para o consumo de heroína, pero bueno, non o sei. De feito, de que o cannabis era menos perjudicial que o tabaco, seguro que escoitamos moitos, na época escalar. É peor un cigarro, mira todas as sustancias que ten, que fumar erva, non? Eso... Sí. O hachís está normalizado. Por exemplo, nós na nosa casa temos o problema ese, que na calle cualquier chaval che saca un porro e se pon a fumar, aparentemente non pasa nada. E entonces nós na prisión eso sigue sendo unha falta grave, moi grave. Nós non deixamos na prisión... O que pasa é que un simple porro nunha prisión, pois, lle pode acarrear muchísimos perjuicios. Pensar en unha regresión de grado, un tío que temos aquí no CIS por uns cuantos porros, moitas veces lle temos que perdonar a vida, pero ao final acaba indo outra vez para Teixeiro. Entonces, aí hai unha contradición, vexo eu. Por un lado, na calle está normalizado, e por outro lado, nós, pois, claro, seguimoslo penalizando. Esa escala existe de quen empeza co consumo de drogas, que empeza a trapichar, que empeza a delinquir a pequena escala, por así decirlo, con roubos, ou hai máis posibilidades de que logo acabe pasando a porta por un crime máis parecido ao que víamos esta noite, ou non? Sí, claro, ele empeza a consumir, si ten pasta, acaba ca pasta, e ao final vai ascendendo hasta que comete, fai o que sea, o sea, o crimen, chegando incluso a crímenes, como que estamos ahora a falar tan atroces, non? O asunto respecto ao que dicía Carlos é que, claro, efectivamente hai unha incoherencia, non, entre que sexa normal na rúa e non normal dentro, pero, claro, que debería ser o normal? Que sexa normal ou que non sexa normal? Pois normal debería ser que non sexa normal, que non se fume nin na rúa nin na... Aí estou eu, que a normalidade na rúa dunha sustancia lesiva, digamos que para min está equivocada, porque ao final estáse consumindo con moita alegría, sin contar todos os efectos secundarios que ten. Entre eles, pois, o aumento de incidencia de esquizofrenia, pois saltou moito. Subiu moito, pero moitísimo. Pois porque é xente que igual nunca iba a desenvolver, pero o hachís fai que encendese interruptor e empece. Nas charlas sempre lles digo unha cousa, que a pelea contra a droga é unha pelea individual, non unha pelea colectiva. Digamos, a pelea colectiva é outra, pero a de un mismo é individual. Temos que ser capaces de facerlles ver o que non son capaces de ver, que é as consecuencias a medio e largo plazo. A veces lles poño un exemplo, lles digo, pon a man aquí encima da mesa, e collo calquer cousa, calquer objeto, e cando parece que lles vou a pegar, apartan a man, non? Entón, dice, claro, por que apartan a man? Porque me vai a doer. Pero, sin embargo, digamos que os golpeo así, despacio, non me apartan. Sin embargo, co tempo, pode acabar facendo tanto daño como con un solo golpe. O problema é conseguir facerlle ver a eles que non normalicen eso. Eu, de verdade, quero creer que non está normalizado o consumo de drogas. Nos queren facer creer que sí, porque lles interesa moita xente que este, digamos, aí normalizado, pero non está tan normalizado e temos que pelear para que non sufran as consecuencias eles, porque quen sufre as consecuencias dese crimen, ao mellor falamos de Brais, e os que estaban detrás,
esas son as auténticas víctimas moitas veces das drogas. Os outros, ao mellor, son os enfermos, pero as víctimas son as familias, os amigos, o entorno, o traballo, todo o que se perde polo camiño. Porque este tipo de tramas, por así decirlo, a pequena escala, que non falamos de narcotraficantes, nin de grandes narcos, senón de trapicheo e de redes de trapicheo, son máis ou menos habituais en Galicia, Fernando? Sí, un poquinho que empezábamos, ti empezas a consumir e a primeira vez te invitan, a segunda vez tamén, pero a terceira vez che cobran. Eso non é gratis, o sea, alguén que consuma un porro ao día, que fume tabaco, falle falta 3, 4, 5 euros diarios. Un adolescente que consuma 5 euros diarios, multiplicamos a final de mes, pois ten que ter un poder adquisitivo esa familia importante, certamente, pois, home, non importante, pero sí para consumir aí. Como consiguen eso? Pois con pequenos trapicheos, cortándoa, modificándoa, engañando, meténdose en problemas, e aí surgen moitas veces pequenos conflictos que ao final pasa o que decían ao principio, que ao mellor ese ensañamiento é porque ao mellor fai tempo houve algo e agora máis vas a pagar, porque normalmente noutros tipos de crímenes alguén entra a roubar nunha casa e se non encontra o que estaba, colle marcha. A roubar parece que non foron porque deixaron todo ali, claro. Iba a buscar algo específico. Claro, por eso decía que ao mellor non encontraron xusto o que querían e como pensaban ou creían que sí tiña que haber, pois ao mellor non o sei como que pasou por esas mentes nese momento, desde logo vai ser difícil. Claro, parece que hai unha liña, non, do consumo, o trapicheo, ou a extorsión, xa non digamos a chegar a matar a alguén por este asunto, un camiño no que moitos quedan en fases intermedias, por así decirlo, a maioría supoño que na primeira, pero hai quen completa todo o recorrido. O primeiro informe sobre homicidios no noso país reflectía esa cifra que comentábamos ao principio do programa, 30,7% dos homicidios que se producen en España levan aparellados o consumo de drogas. Se vimos o 30%, pode parecer pouco, se pensamos que son 1 de cada 3, pois o mellor parecen máis dos que di esa porcentaxe relativa. A mí pareceme moitos que este detrás de 1 de cada 3 homicidios, un 30%, realmente estamos en un problema serio que se o plantexamos do revés. Se fóramos capaces de retirar a droga, aforraríamos 1 de cada 3 homicidios. Eso, vamos, sería algo fantástico realmente, ¿no? E respecto ao que dicía antes Fernando, comentar un pouco do tema dos escolares, claro, que non é que lles caia unha suave ou que lle caia unha forte, non? Senón que realmente nunca saben a que lle vai caer, porque cando alguén compra droga non sabe realmente o que está comprando. Está comprando porque se fía do comprador ou porque vai ser estándar, pero non sabe se está comprando cocaína boa ou mala, ou cortada, ou heroína boa ou mala, ou malísima, non? Entón, moitas veces, claro, que compran é unha lotería, non? E non sabe se lle vai facer moito efecto, pouco efecto, ou van a quedar mal para o resto da súa vida, non? Sí, eso é algo que tamén lles contamos, que a droga non ten detrás un sello de garantía ou calidade ou proceso de produción, entonces non sabes como ven, de onde ven ou como atraen. A veces lles contamos que cando se fan os análisis, cando se interven drogas, sobre todo a droga a pequena escala, non digo xa a gran escala, cando se manda a analizar, a veces mandaban o resultado do análisis e sorprendía que moitas veces, sobre todo no hachís, encontramos restos pois, en este caso, de heces de animales, porque a mezclan con eso, de esterco, neste caso, e se quedan así, e non pode ser. Pois sí, o sea, non hai un selo de garantía. Influyen moitísimas cosas. Eles, ao final, se deixan levar polo que lles dicen, polo que lles conta ese amigo que decía antes Laura, é o que máis influye. Non buscan. Eu teño feito a prueba nunha das charlas levar un trozo de o cereal canario, agora non me sale o nombre, que ben prensado, e fan unha bola e a usan de desayuno. Bueno, pois se parece moito na forma, se parece moito ao hachís, e enseñárllelo,
a inmensa maioría de aqueles que dixeron alguna vez que habían probado un porro o collerían por hachís, e non, sin embargo non era hachís, o sea, o engaño tamén está aí. Falábamos dese porcentaxe, dese 30% de 3 de cada 10. Claro, non sei, Carlos, dende a experiencia dende dentro, non? De tantos anos traendo en Teixeiro, que leven aparellado o consumo de estupefacientes, non sei ata que punto implica que o feito homicida vai relacionado estrictamente un porcentaje altísimo. Sí, desa porcentaxe. Sí. Bueno, homicidios tal, pero que son delitos comunes, vamos a ver, 80% da población reclusa ten problemas de drogas, e se lle aumentamos agora os problemas de alcohol, delitos contra a seguridade de tráfico, é que prácticamente todos que temos en prisión, salvo algún crimen pasional, o resto un larguísimo porcentaxe está relacionado co mundo do alcohol, drogas. Eu, sin ánimo de romper a liña do debate, no que, lóxicamente, estamos vendo un caso no que as drogas derivan nunha conducta delictiva moi seria, pero realmente o que nos mostra a literatura ou os estudios científicos é que a relación entre consumo de drogas ou drogodependencia e delincuencia non é tan lineal como de inicio parece, non? Ou como nos pode resultar. Entón, bueno, é unha relación complexa e a veces hai delincuentes que consumen, pero que ese consumo non incide directamente na conducta delictiva, non? Entón, bueno, simplemente era por facer ese apuntamento. E delincuentes que non consumen e consumidores que non cometen delinquen. delitos. Vale, o sea, todas as posibilidades están abertas. Pois dúas anotacións a isto, que estou totalmente de acordo, ¿no? Porque as drogas non só é o efeito de consumilas, se vou levar as postas, que estar sufrindo os seus efectos, senón que un vive nese entorno, con eses contactos, esas relacións sociais, e todo eso pois é o que leva un pouco ás conductas, ¿no? Tamén aquí algún dato, pacientes admitidos a tratamento, o 48,6% estiveron detidos algunha vez, o 26% estiveron en prisión. En relación ao que comentabas de a droga aparellada coa conducta, o sea, coa conduta delictiva, neste caso. Bueno, esa é parte do traballo que facemos os forenses, no IMELGA en Galicia. Claro, cada caso se avalía de forma independente, para tratar de establecerse efectivamente a droga de alguna maneira tivo relación con ese día, esa hora, en ese momento, co feito delictivo ou non, porque efectivamente hai un montón de consumidores que non delinquen. Hai un montón de consumidores que delinquen, pero non necesariamente polas drogas. E, por suposto, hai xente que non consume e delinque tamén. Entonces, eso é un estudio que se fai individualmente para ver canto consumira nese momento, cal era o seu contexto, e se supón que estaba consumindo nun contexto de intoxicación, dun síndrome de abstinencia, ou se era, pois un pequeno furto porque o que trata é de manter certos ingresos económicos para poder seguir consumindo. Que digamos que serían así un pouco como as tres circunstancias nas que se podería considerar que afectou nese momento concreto. Senón, non. E de que xeito se controla aqueles que dependen da droga e acaban formando parte da población reclusa, acaban entrando en prisión? Creo que poderemos recuperar, compañeros, e agora lle pregunto a Carlos, cando facíamos o documental de Luna Pereira, en Chapela, un home consumidor habitual de drogas que nun permiso, nunha especie de permiso, cun arma mata un rapaz unha noite de San Xoán, en Chapela, seguro que o recordades, tiñamos a oportunidade de falar co responsable do bar, da cafetería que está xusto enfrente do local onde Luna Pereira habitualmente ía para cumplir ese tratamento que lle mandara a autoridade xudicial, a condicionante para non entrar na cárcere esa última vez. E Juan, que era o responsable dese local, facía esta reflexión un tanto particular, que agora estendemos. Imos vela. Eu vivo aquí ao lado e podo ver todos os días o que pasa a xente que vai aí e o motivo polo que van. E non hai control absoluto de nada. Eu vou aí por paripé, dame a medicación e me coloco con ella, así tal cual. Dame aquí e veño a tomar a cerveza aquí. Aunque suena así de fuerte, pero él, como él, todos. A reflexión de Juan, dende logo pouco esperanzadora sobre os tratamentos de desintoxicación. El falaba dun centro en Vigo, en concreto,
Carlos, funcionan, non funcionan esta serie de tratamentos? Hai unha porcentaxe de éxito, bueno, esperanzadora ou non? Sí, hai que decir que funcionan. O que pasa é que igual é tamén aquí o momento de que ahora mismo o sistema penitenciario, non é que eu veña a defender o sistema penitenciario, se traballa moito, entendo que ben, con todo este problema da drogadicción, nos centros ordinarios, cando este interno, este penado está en régimen ordinario dentro, vale? Aí temos módulos de respeto que non nos vamos a extender, pero donde o fundamento é o principio de grupal, se entenden entre grupos. Temos unidades terapéuticas e hai recursos humanos, como psicólogos, vale, que fan tratamentos individualizados de drogas e tal. O sea, eu vexo que dentro das cárceles se traballa cos internos, Os internos tamén se prestan porque lles vai a vida nelo, o sea, teño que participar e tratar de non me drogar para poder salir. Donde está, baixo o meu punto de vista, o problema? Precisamente unha vez que salen. O que dice ese señor aí é o que temos. Unha vez que este interno sale en tercer grado, non hai as institucións suficientes para darlle apoio unha vez que está na calle, que é realmente onde volve a vir o peligro, é onde volve ás andadas, volve a vida que tiña, e aí, baixo o meu punto de vista, o sistema de ejecución penal no noso país, aí é onde falla. Necesitamos moitas máis institucións e algún tipo de programa tipo de comunidade terapéutica, como hai dentro das prisións, para que, por un lado, estén apoyados e que non volvan a delinquir e sobre todo, seguirlos observando. Menos ahora mismo o que pasa co sistema penitenciario, terceiro grados vale, os temos aí no CIS, pero liberados condicionales é un seguimiento mensual que o ve o profesional de turno e pouco máis. E institucións exteriores, baixo o meu punto de vista, falla un pouco. Estou de acordo, pero creo que son boas. Quero dicir, eu creo que deben estar, creo que o control debe ser moito máis intenso, eso sí, moito máis intenso. Despois tamén teñen unha baza que xogar, que é a que pon uns límites un pouco máis difusos a ese control. É que, claro, son terapeutas tamén, non? Nesas unidades están atendendo un tratamento. Entonces, de alguma maneira, teñen que xogar tamén esa relación de confianza co paciente, que neste caso xa é un paciente, e, polo tanto, claro, ás veces pode chegar o ex-recluso e dicir, claro, bueno, pois outro día tiven un desliz, foi puntual, non vai volver a pasar e tal. Entonces, o terapeuta que di, vale, pois vou confiar en ti, porque ten que traballar esa relación de confianza, e todavía non vamos dicir nada, eso sí, se a cousa continúa, pois deixarei, non? Que pasa? Que, bueno, ás veces pois resulta que a seguinte non vai porque pois volve a consumir. E tarda pois 8 días en volver. E ao final a cousa vaise... Precisamente aí, nese caso, moitos demandan axuda. Porque nós aí no CIS tamén temos algún psicólogo, temos equipos técnicos que lle chamamos nós, e hai internos que nos demandan, cando ven que van a volver a caer ao pozo, demandan axuda, pero a axuda que se lle pode dar aí, ou a axuda que les demandan, pois a sociedade ou nós non ya estamos dando, insisto, é unha opinión personal. Porque o tratamento que ten un interno en tercer grado, nós aí o mandamos aquí á clase, toma a metadona, vale, fala ca psicóloga, pero son tratamentos moi arcaicos, moi primitivos. Eu entendo que, así como vexo que nos centros penitenciarios avanzou muchísimo, porque pensemos, é un tópico, non? Que as cárceles non son para eliminar o problema da drogadicción. Sin embargo, eu entendo que se avanzou muchísimo, insisto, isto dos módulos de respeto, que non sei se vos sona, é un invento que fixo, vamos, prácticamente un invento revolucionario. Esta mañá estivemos nunha reunión precisamente falando de que hai recursos externos que financian estes módulos de respeto, basas en actividades educativas, formativas, etcétera, etcétera. Entón, acaba un pouco a estadística de que os incidentes, vale, se reducen, pero prácticamente moito máis da mitad, se reducen prácticamente a cero, e os internos implican. Entonces, quero dicir, o traballo dentro da prisión está ben. O fallo que vexo é unha vez que salen, porque acaban outra vez nas andadas. Sí que hai institucións que colaboran. Ahora mismo temos un programa que se chama Épico, vale, que basase, o sea, o seu fin é a reinserción sociolaboral.
dirigida directamente a conseguirlle un traballo. Entonces aí consiste en que nos os tratamos dentro, vale, unha especie de competencias, se traballa en competencias, desarrollo personal, etcétera, etcétera, e despois hai unha institución, neste caso son os de Érguete, no noso caso, vale, de Vigo, de Carmen Avendaño, que nos sona a todos, que lle fan un acompañamiento, lle fan búsquedas de empleo. Entonces é un programa que a mí me parece moi interesante, porque o interno sale á calle, que é onde realmente está o peligro, e se sinte acompañado, se sinte un pouco tutelado, vale? E os resultados están sendo bastante óptimos. Os datos que temos do 2017, 8.000 internos recibiron tratamento de mantemento de metadona no ano 2017, 8.000. O 20% dos reclusos di que consume cannabis dentro de prisión, que segue consumindo droga, é unha porcentaxe moito máis baixo do 80% que consumía algún tipo de estupefaciente antes de entrar na cárcere. O que sí que hai son máis de 200 casos de sobredoses dentro de prisión cada ano. O último registro que temos é do 2016, de hai 4 anos. Sí, o tema da sobredosis, un dos problemas que se apuntaba antes por aquí é, por exemplo, da dosis que toma os internos, o sea, as personas, cando van aumentando a dosis de droga porque cada vez teñen máis tolerancia. Entón, que pasa? Si en prisión están algún tempo sin consumir, eles cando pillan a mesma dosis. Entón, claro, esa dosis se convirte en sobredosis. Despois é un mundo moi complejo. Está o tema da metadona, trapichén con metadona, con pastillas, que... Con todo que sirva para colocarse de alguma maneira. É que a metadona é un gran paso adiante. A filosofía da metadona é quitarlle ese mono que fai que esa persoa acabe desocializada, non? Xa non é tan habitual a típica imaxe esta de junkie, non? Porque entra nun círculo de consumo, sei que me vai vir ao mono, entón teño que conseguir cartos para volver a coller, para volver a consumir, entón están permanentemente nese círculo. A metadona rompe iso. Eso está ben, pero non é todo, porque normalmente cando chega a metadona xa están desocializados, entonces non só hai que darles metadona, hai que volver a introducilos en sociedade para que volvan a facer unha vida normalizada e pouco a pouco ir retirando esa metadona. Pero non é todo. Claro, eso pode ser parte do reflexo do que comentaba o chico do bar, non? Ven aquí, danme a droga gratis, xa estou medio colocado gratis gracias a isto, e despois o resto do día... Claro, despois o resto do día non fago nada. Claro, aí está coxo o programa, claramente, non? Penso que teñen que ser programas complementarios, porque o que se trata aquí é que deste pozo que temos aí, de xente que está nese mundo, que non vayan caendo máis. Porque os que caen, o porcentaje dos que salen realmente, dos que se poden chamar extoxicómanos, é moi pequeno. Todos quedan marcados. A veces poño exemplos de xente que conozco personalmente en todos os ámbitos, e todos xe dicen que son ex. Non poden ir contigo a tomar un simple viño ou tal, porque non saben como van a poder reaccionar, porque pasaron por eso, e de que teñen axuda, teñen medios, teñen tal, non saben como van a poder acabar. Entón, eu penso que é complementar a prevención para que non caigan máis aí con todo o demais. Cantos menos teñamos que atender, pois máis fácil será a atención, senón tamén teríamos todos desbordados, penso eu. Atención dos seguintes, eu estou totalmente de acordo con todo o que se está comentando agora mesmo, e a raíz do que comentaba antes acerca de cando saen, das dificultades que se poden ter. Efectivamente, o consumo de drogas é algo que en moitos casos é moi contextual tamén, ten moitas claves contextuais, e unha vez que saes e volves a ter esas claves contextuais a teu alrededor, as probabilidades dispáranse. Ademais, normalmente unha persona drogodependiente está estigmatizada. Se é drogodependiente e pasou pola prisión, o estigma pode ser todavía maior, entón o traballo que hai que facer realmente é moito máis intenso do que en moitos casos se fai. É verdad que o exemplo que el comentaba é un exemplo que pode servir como de guía. Sair das drogas implica tamén sair do mundo que rodea as drogas. Estamos a falar do que sucede tamén dentro de prisión, porque na mente do asesino, pois, os criminais que acaban formando parte deste programa e que teñen seu vínculo co tráfico ou consumo de estupefaciente, pois acaban entrando evidentemente no cárcere. Daba algunhas claves hai un rato Carlos. A maioría, o 95% dos internos di que consumiu algunha vez droga, 95%, falando de drogas non legais, para aclararnos, deixando fora o tabaco e o alcohol, que siguen sendo drogas, pero están legalizadas, seguen unha parte significativa, aínda que cada vez menor, facendo dentro da cárcere.
Dicía eu que non só hai que sair, Carlos, da droga, senón probablemente do mundo que rodea a droga, non? Moitos dos reclusos e dos consumidores, unha vez que deixan prisión, volven ao seu entorno anterior. Sí. E entonces aí precisamente é o que falábamos antes de que onde eu entendo que a sociedade, porque a normativa penitenciaria, a Constitución, falan de que a sociedade é unha parte importante para volver a reinsertar ese individuo que cometeu un delito no seu entorno social. Eu entendo que aí é onde temos que traballar. Porque, insisto, sí que prisións, o sea, a institución penitenciaria fixe un gran esfuerzo en recursos humanos, pero, claro, por exemplo, ali o tema da UTE, da Unidade Terapéutica Educativa, que temos en Teixeiro, o tópico é que os internos ali están como nunha burbuja. É posiblemente, e non me engaño, o único módulo donde non hai droga. Non hai droga porque é un sistema, eso funciona en comunidade terapéutica, e ás veces que intentaron meter un simple porro, ao cabo de 5 minutos, eles mismos, o sea, que é un tema que habría que potenciar e funciona moi ben. Pero que pasa? Están nunha burbuja. Cando salen á calle, de feito, aí no CIS, é que eu estou entre Teixeiro, como levo pouco tempo, e o CIS. Entonces me dicen aí no CIS, os que viñan da UTE, que é o noso emblema, vale, o noso módulo singular, dice, esos son os que primeiro se drogan, os que primeiro regresamos. E levan parte de razón, é dicir, están ali nunha burbuja, claro, moitos dicen, non consumo porque non pode consumir, porque é imposible, pero unha vez que salgo á calle, entonces aí necesitan axuda, é o que che dicía antes, e les demandan axuda, ademais as estadísticas que manejo eu, vale, dentro da miña labor, levo desde marzo, insisto, aí no Centro de Inserción Social, regresamos a xente, vale, porque se volve a drogar, e, sin embargo, chama muchísimo a atención que de todos os que regresamos porque recaeron nas drogas, pois o índice de delincuencia é mínimo, é dicir, tratan por todos os medios de drogarse unha vez que caen na droga, pero tratan de non delinquir. E entonces eso pode ser un signo positivo, vale? Que eles buscanse a vida, o sea, delinquir para eles é o último. Sobre todo estamos falando de internos que xa son, que teñen antecedentes, que levan anos na cárcel. E entonces eso, por eso eu, entre que demandan axuda e que delinquen xa no último caso, pois é onde eu poño o punto onde a sociedade en general, non sei como, se a nivel político como, pero deberíamos aí intervenir máis. Estou de acordo, pero eso xa é uns poucos do total, que son eses que realmente están convencidos de deixalo porque son conscientes de que é un problema ou que lle acarrea problemas secundariamente, directa ou indirectamente. Eses son realmente nos que habería que inicialmente, por lo menos inicialmente, gastar un esforzo engadido, porque son os que queren son os que teñen realmente posibilidades, os que non queren non hai moito que facerlle, non? Pero os que queren, sí. Que tamén hai que non queren. Tamén hai que non queren, claro que sí. Eso habería que distinguilo, non? Nos módulos nos que se está seguindo de forma máis estreita, por exemplo, sería un bo sitio para filtralo. Sí. Eu che podo dicir que, por exemplo, na UTE, eu traballei na UTE, eu son jurista, vale, non son psicólogo, son jurista. Entón, eu traballei na UTE, cando empecé a traballar na UTE, pois, o seleccionaba rapidamente, porque na UTE van moitos para ver se lle suspenden a condena, dado que o informe que se fai da UTE, pois vale os xueces e magistrados para suspenderlle a condena. Entonces, é que xa os vías, porque a ver se me chamo o xuez que me suspenda a condena, que non sei que digo, tú non estás na UTE porque tú estás na UTE para salir. Eso foi algo que non comentábamos antes, que podemos recuperar agora cando veíamos o vídeo do responsable do bar, no caso de Luna Pereira, e no seu caso, ser consumidor habitual de droga foi un atenuante que serviu para que a magistratura de Pontevedra lle dera opción de someterse a un tratamento en lugar de entrar en prisión, que era o que lle correspondía polo delito cometido. Ás veces non foi o caso de Brais Lozano, para que se pediron 74 anos de prisión, pero ás veces o ser consumidor de drogas serve como atenuante, por así decirlo, nun suizo criminal. Sí, pero polo que entendo, e aquí seguramente que o noso compañeiro non lo poderá explicar moito mellor, son casos moi contados e onde ten que estar moi probado que hai unha intoxicación grave nese momento ou foi o síndrome de abstinencia ou hai unha relación moi directa que permita establecelo como atenuante. Si eu consumo
porque me dá ese punto desinhibido para poder cometer un roubo, por exemplo, entón aí creo que xa non... Sí, no, o que dice o artículo 20 do Código Penal, ben unha eximente de responsabilidade penal sempre que sea unha intoxicación plena por el consumo de drogas tal, e non buscada de propósito. Eso mismo. Porque si dices, eu vou cometer o crime de xervana, me poño de coca hasta salgo absuelto, pues non vai ser así. Entonces, sempre que non sea buscado con el propósito de cometer el delito, e despois hai unha atenuante que é tamén cometer o delito a causa da grave adicción ás drogas. E iso está no Código Penal, e así, é un tema que ten moita controversia, pero bueno. Pero entendo que a medicina forense aí é onde ten ese papel fundamental, non, para ver. Claro, tratar de avaliar cada caso. Aquí a clave é se realmente a droga é o problema pola que a persoa chega a delinquir, entonces vamos a quitar o orixe do problema, que é a droga. Se a droga é algo casual, que coincide, que entra no perfil xeral da persoa, pero non está directamente relacionado co feito que se está enxuiciando, pois deixase de lado. A mí pareceme interesante, O sea, creo que a medida é axeitada. Non sei en que grado habería que aplicar, para eso está o estudio de cada caso, pero a mí pareceme axeitado porque se realmente a droga é o problema, é unha oportunidade para dicirlle a esa persoa: a droga é o problema, non? Vale, pois ti agora durante 5, 10, 15, 20 anos, ou o tempo de pena que sea, polo menos ese, vas a estar controlado e ti decides, queres deixar a orixe do problema para nunca máis volver a que isto volva a pasar, ou non o queres deixar. Se o queres deixar, ganamos todos, ganas ti e ganamos como sociedade. Eu creo que así enfocado é útil. Eu tamén vexo positivo. Despois, a nivel penal, tamén está o tema das suspensións de pena, que é un pouco que os comentaba dos que se metían ao UTE para que lle suspenderan a pena, mentres que unha suspensión normal, están falando de penas de hasta 2 anos, a partir de 2 anos non se poderían suspender. No caso de que sea un delito relacionado co mundo das drogas, pois permítese suspender penas de hasta 5 anos de duración. Tamén é un pouco un trato máis privilegiado aos que cometen o delito a causa da súa drogadicción. Eu tamén creo que é unha iniciativa interesante, lóxicamente estudiando cada caso, pero si realmente ese é o problema e se a entrada en prisión vai a ter máis perxuicios que aspectos positivos, pois por que non? E por que non se lle vai dar esa oportunidade? Son medidas que se están potenciando ahora, non? O sea, a legislación penal tende hacia esas medidas. Coincide na complexidade da valoración, claro. Ten que ser moi complexo. E eu creo que tamén por aí, por eso tiran, e víamos antes nos titulares, non? Por eso moitos delincuentes, unha vez cometido o delito, tiran polo argumento de que estaba colocado e que me pasei co consumo e que empregan un pouco para ver si lle sae ben. A ver si colan, claro. Pero claro, a valoración aí ten que ser exhaustiva e se se entra nos requisitos, pois, bueno, non é unha mala resposta. O que víamos a finais dos 90 dos que trapicheaban nas órbitas dos institutos, facilitando as primeiras doses, chega a pasar ou non, Fernando? Por desgracia, sí. O sea, a droga é unha cosa que está en toda a sociedade, está dentro dun sitio tan controlado como pode ser o noso entorno, unha prisión, e aí tamén. Que ocorre? Tratase de os equipos directivos, toda a comunidade educativa está moi encima deso, é máis fácil, o mellor, en canto salta algo, nos avisan e tratas de controlarlo. Pero erradicalo, o sea, a persona que vai a querer facer o negocio vai a vender o seu produto onde pode ter potenciales clientes e vai a utilizar todas as estratagemas posibles para acercarse a eles. Entón, eso vai a estar aí, sigue estando, ten altos e baixos, desde logo non é como naquela época, esa época tamén a vivín e non é exactamente igual, pero algo sí te encontras os típicos casos onde ves a ese grupiño que a determinadas horas do recreo se vai a unha zona e tal, que todos ao final acaban identificando e todos ao final acaban axudando a erradicar, pero eso pasa. Eso precisamente aí é onde penso eu que hai que facer a maior incidencia para que esos non se convirtan en drogadictos, porque claro, aquí hai dúas vertientes, hai un drogadicto e hai un delincuente. Hai drogadictos que poden acabarse convertidos en delincuentes, pero hai drogadictos que nunca se converten en delincuentes. Sin embargo, siguen xerando un problema. Antes falaba da xente que ingresa en prisión, e a veces lles digo que ingresa máis xente en prisión en Teixeiro por delitos relacionados cos accidentes de tráfico por culpa do alcohol que por delitos comunes, e non o entenden. A xente que perde o traballo, a familia e tal, e se mete nun mundo que non é o del. O sea, ali si hai xente que se droga, que digamos que é delincuente, e pode acabar truncando toda unha especie
experiencia. Entonces, eso é importante. Home, espero que dos 90 non volvan esa índice. Non te iba a decir, Fernando, porque tamén evolucionaría iso, non? Naquela época, pois eran sobre todo os opiáceos e a cocaína, o que máis veíamos nos outros dos institutos. Agora tamén as drogas químicas, que o mellor daquela non tiñan tanta presenza, non? O LSD, o MMA, que tipo de extensión teñen? Sigue sendo a mesma base, o que máis se ve é o hachís, que máis podes encontrar en incautacións ou tal, pode ser sair sendo o hachís, é o que máis se consume, e despois hai as de fin de semana que un encontra que lle dá unha pastilla tal, e despois algún, cando xa chegan a outro nivel, pero xa pasaron por unha serie de procesos, xa que el que colles, a mellor que colles con cocaína, xa ten ao mellor 4 ou 5 intervencións anteriores pois con outras incautacións. E acaban nese tipo de droga, pero sí, sigue sendo, as drogas eu penso que basicamente siguen sendo as mismas, pouca diferencia, lles poderán cambiar a forma, o diseño, o nombre, pero son as mismas. Estas drogas de diseño teñen presencia, Alberto? Teñen épocas nas que suben, épocas nas que baixan, épocas que se abre algunha vía, épocas en que pode aparecer alguén que as produce nacionalmente, cousa que é un pouco difícil, pero pasa, e esas son as máis perigosas de todas, porque efectivamente que esas non teñan o sello de calidade é a que produce maior risco. De feito, en incautacións, cando se analizan, algunhas pastillas non teñen droga, o sea, hai pastillas que son igual que tomar unha sacarina, exactamente igual, e outras que unha soa pastilla ten dosis letal. Entonces, claro, un día o consumidor se toma 3 e non lle fai nada, e outro día toma media e morre. Entonces, son as máis perigosas de todas. As peores. Para mí, as drogas estas de diseño... Por non falar dos efectos a nivel cerebral, que tamén todas, non? Pero estas teñen como un toque aí que pode ser peligroso. Todos estes que levan un mal viaxe, que chaman eles, e nunca máis saen da viaxe. Sí. Efectos de alucinación, supoño, non? E de unha perda incluso do control, supoño. A perda de control é común a outras tamén, pero estas de diseño novas, digamos, e que teñen, digamos que unha maior probabilidade, non, de que podas ter o que el comentaba, non, esa mala viaxe e que te quedes aí, quedas con alucinacións, pois o resto un estado paranoide. Unha vida arruinada. Incluso unha non. Por os internos que temos ali, aumentaron moito que é un problema xa a nivel nacional as enfermedades mentales, e non sei se está un pouco relacionado tamén con estas drogas de diseño. Ahora cada vez hai máis internos con enfermedade mental. Eu non teño o dato concreto, pero algo me sona de ler, pero non o sei. Que pode haber algún vínculo, non? Sí, que pode haber algún vínculo, pero non sei. Despois existe tamén moita patoloxía dual entre trastorno mental e drogodependencia, por múltiples motivos. Podes ter unha predisposición xa ao trastorno e á drogodependencia, que o consumo de sustancias dispare eso que estaba latente e que dúas persoas poden telo, pero o que consume sae e o que non consume non sae. Entón, a patoloxía dual é tamén algo bastante común neste ámbito. De feito é así, non? Ti tomas sustancias que che levan un pouco ao límite e sae pois esa parte límite de ti. Entonces, claro, o problema é que lle dá certos interruptores que se non tomaras a droga nunca se lle darían e que ti non sabes se os tes ou non. Entonces, efectivamente, eu non coñezo datos respecto a outras drogas, si, comentaba antes respecto da esquizofrenia, que aumentou, pero casi en torno a un 70% nos últimos como 20 ou 30 anos asociado ao consumo de cannabis. Sí, porque o cannabis de hoxendía non ten a mesma cantidad de THC que fai o de uns anos, non se parece nada. Entón, o aumento, dicen que é o que afecta a que eses interruptores se disparen ou se activen. Sí, sen dúbida. Están detrás de moitísimas atencións hospitalarias, de urxencias, de falecementos, ainda que non directamente polas sustancias, e están detrás de outros accidentes de tráfico. É moi habitual. De feito, a relación entre consumo de cannabis e a comisión dun delito suele estar relacionada tamén co feito de que se produza ese brote, ese clic no cerebro. É certa legitimidade, non? Que ás veces se lle dá, non sei se por descoñecemento, ou tamén, agora que estaba pensando en Miguel Anxo Fernández, que temos aí esperando co cinema, non? As drogas que sempre estiveron moi vinculadas ao Hollywood, de cada 70, dos 80,
Martin Sheen, Jack Nicholson, Scorsese, non? Esa erótica, ás veces, do poder e da fama vinculada ao consumo de estupefacientes e de drogas. A ver que películas elixiu Miguel Anxo Fernández falando precisamente desto, de criminais, porque falamos de criminais e de consumo de drogas. Dunha forma explícita, máis ou menos dunha forma realista, a droga entra no cine a mediados finais dos anos 60. Coa contracultura, coa guerra do Vietnam, co hipismo... Bien, a droga, por lo tanto, afrontada no cine agora mesmo, un problema de que causa víctimas evidentemente mortales, causa unha serie de males, eso é un pouco por onde vai o cine agora. Hai unha película neste sentido representativa, que é Trainspotting. Unha película de Danny Boyle, unha película do británico Danny Boyle, unha película ambientada en Edimburgo nos anos 90, onde 5 compañeiros amigos con súas aficións, xente aparentemente normal dentro do que cabe, aínda que de barrios marginais, están enganchados a heroína, viven nun mundo paralelo, nun mundo feliz, pero obviamente isto desencadena a violencia. Acaba desencadenando a violencia e tanto é así incluso que na secuela, que se fará anos despois, vemos un pouquiño tamén as consecuencias daqueles anos loucos dos anos 90, non? Hai outra película que sigue tamén nesta mesma línea, que é Requiem por un sueño, de Darren Aronofsky, unha película con Jared Leto e Ellen Burstyn. Jared Leto é un rapaz enganchado na droga, pero que soña con facerse rico a conta do tráfico da droga. Podríamos doblar a pasta enseguida. E Ellen Burstyn, a súa nai, está tamén enganchado dunha droga específica, neste caso son as dietas. Ela fai unha dieta brutal para poder participar de concursante no seu programa favorito. Azul a mediodía, naranja al atardecer. Eso, 1, 2, 3, 4. Neste caso, engádese máis a mozadil, tamén co mesmo soño, ser ricos a conta da droga, e outro ser un mito na televisión. Finalmente, un desastre total, a violencia total e a anulación total da personalidade. E hai, finalmente, outra película que se é en clave galega e que a min me parece moi interesante e do mellor que se leva feito últimamente, que é Quien a hierro mata. El problema ahora es el que hacemos con este centollo. ¿Tú qué crees? Quien a hierro mata, aparentemente, é un drama que transcurre nunha vila costeira galega, donde un vello capo da droga ingresa nun centro de terceira idade, está enfermo, e ali o coida un coidador que o mima, que é Luis Tosar. Nos sospeitase desde o primeiro momento unha relación extraña, e logo acabamos sabendo que Luis Tosar tuvo un irmán toxicómano, engancharon a droga, e se el está neste momento coidando con tanto mimo o vello para tramar unha venganza. Pero claro, a moraleza é a vinganza enxendra vinganza. Ao final, a violencia, a morte e a desolación que trae a droga chega a todos. Miguel Anxo Fernández e súas solladas ao espanto, imos deixalo aquí, non temos tempo para máis, non sei se queredes engadir algunha cousa a modo xa esquemático ou esquelético, porque estamos fora de tempo. O consumo de drogas efectivamente é un problema global enorme, a relación cos delitos está aí, é evidente, porque os números están detrás, a avaliación é de caso en caso, de caer a balanza hacia algún lado, eu creo que cae a axudar e atenuar máis probablemente do que lle tocaría se fóramos totalmente estrictos, pero non sempre tampouco hai datos para ter o caso totalmente atado. Pois quedamos con eses datos. Apuntados esta noite, 90% da población reclusa tivo contacto en algún momento da súa vida coas drogas, o 70% a sigue a ter, e con os que falamos de asesinos e de homicidas, 1 de cada 3 homicidas e asesinos consume de xeito regular algún tipo de estupefaciente, algún tipo de droga. Falamos de drogas non legais, porque aquí durante a noite tamén se falou de drogas como tabaco e alcohol, que tamén teñen os seus efectos, evidentemente, e que están regularizadas. Carlos Coello, subdirector de tratamento do CIS,
non do CIS das Enquisas, do Centro de Investigacións Sociolóxicas, senón do Centro de Inserción Social da Coruña. Carlos, moitas gracias por estar connosco. Gracias a vos. Esta noite moi amable. Alberto Fernández Liste, médico forense do IMELGA, do Instituto de Medicina Legal de Galicia. Alberto, grazas un día máis por acompañarnos. Gracias a vos, un placer. Por estar aquí. Laura López Romero, psicóloga criminal. Gracias, Laura. Moitas gracias a vos. Tamén nos acompañou Fernando Villar Santos, que é Garda Civil, ademais traballa habitualmente nos centros educativos para evitar precisamente que a droga chegue a eles. Moitas gracias. Gracias, Fernando. Regresamos a vindeira semana cun novo crime cometido en Galicia e tamén cunha nova mesa para falar do acontecido en torno a él.